El escenario para una mesa redonda en la que se va a debatir sobre la historia de Ourense no podría haber sido otro que el Paraninfo del Instituto Otero Pedrayo. Las partes implicadas en la conservación y el estudio de la memoria ourensana defendían hoy su papel. José María Aguileta habló del papel que juegan los arqueólogos municipales. Francisco Fariña subrayaba la importancia del Museo Arqueolóxico y Olga Gallego rompía una lanza a favor de los archivos. Son un engranaxe fundamental por unha razón, porque van a estar no medio desa xestión entre esa administración competente, dicíamos, a Xunta de Galicia, e ese conxunto, ese grupo complexo formado polo xacemento arqueolóxico, polos técnicos arqueólogos e, como non, polos cidadáns que moitas veces actúan como promotores. Ourense pode ter a gala a historia dun museo hoxe pechado, aínda que ten unha pequena fiestra aberta con unha espolma das súas coleccións históricas e loita por achegar aos propios cidadáns con unhas mostras temporais na nosa sede principal da Plaza Maior sobre a propia historia da cidade. No arquivo se amorean, se gardan organizadamente respondendo aos criterios teóricos da organización, as testemunhas dos feitos, que logo os que se aproximan a eles poderán interpretar e valorar con criterios diferentes. Só se conservan axeitadamente, teremos fontes de información e posibilidades de achegarnos ao saber. Esta mesa redonda precedía la presentación del libro Historia de Ourense de José Somoza, una publicación que pretende hacer de la historia de la ciudad un elemento palpable y visible. Esta historia de Ourense pretende ser un tributo á herdanza común de todos os ourensáns, á vez que unha ferramenta divulgativa para mozos e maiores e un homenaxe a todos os estudosos do noso pasado que, como Florentino Cuevillas ou Ferro Couselo, nos permiten coñecer hoxe onde vivimos. Un pobo que ten memoria histórica pois é un pobo moito máis culto por un lado, pero moito máis responsable, posto que coñece o seu papel dentro desa propia historia común. El libro, editado por Duende Books, cuenta con la colaboración de numerosas firmas y ha supuesto varios años de trabajo para su autor. É unha síntesis dunha labor que me levou moitos anos, moitos meses, e que afortunadamente deu varios fillos, deu varios frutos. E a paixón coa que traballei neses meses agora se ve recompensada. Simplemente como a mensaxe, cando se traballa moito, e cando se traballa ben, ao final o tempo dá os seus resultados. E iso vale para este libro e vale para o traballo de todos vos que estades aquí.